focos. Os focos usábanos os campesinos para a horta, porque non lle entraba auga, porque aquí dentro hai unha goma, tapano con coiro e ponenlle ferros. Deixáronse de usar por culpa das botas de auga. Nunha diseñadora volvemos a poñer de moda de colores, con pieles e debuxos. Vamos a falar sobre o carro. O carro serve para transportar alimentos. Aquí rompuso unha roda porque alguén agitou a caixa e a outra tamén caíu. Unha anécdota é que miña abuela un día tuveron que levala en carro porque aí o de ricos era ter cabalos. Esta é a cabezalla que vai entre medio dos animais. Isto é a pioja ladrizo, que vai debaixo do cuello dos animais. Isto é o eixo, que vai entre unha roda e outra. Estos son os fungueiros. Isto é a caínza. Aquí, como las ruedas son de madera, llevan una lámina de metal que se llama lamia, que tiene clavos que se llaman espitas. Hola, eu son o Ciel e vou definir máis ou menos a espiga de millo. Primeiro, con a axuda do carro, araban as terras. Despois plantábano tirando as semillas por ali, sementando. Aquí está cando crece. Isto millo que vedes é a espiga. Despois, entre todos, recolectábano e levábano para o cabato para que seque. Co pé do millo facían palleiros, cos cuales, cando secaba, daban os animales. Despois debullaban, levábano ao moinho e con eso facían pan de millo, ao que agora lle chamamos pan. Case vou a expoñer a tella. A tella utilízase para cubrir os tellados, para que non entre agua dentro da casa. A tella está feita de barro cocido. Estes son dous tipos de rastéis ou ripas. Este rastéis, a tella ten dúas partes, a cuberta e a canto. Este rastéis ou ripas se utilizábase para poñer aquí moitos e para que a tella pase por aquí a agua. Este se enganchaba con un alambre para que tuvesen todos xuntos. Meu abuelo facía tella nunha telleira en Rus, pero non traballaban só unha familia, traballaban 6 mínimo. Hai diferentes telleiras en diferentes sitios, en Barís, en Viviante, na Cesta. E meu abuelo facía na Renfe de Rus, cerca de Antecruces. En 60 pares de tellas era un mollo, e os mollos vendíanse. Entonces, para que unhas persoas traballasen na tella, tiñan que vender a tella que fixara aos que crearan a telleira. E unha anécdota é como o abuelo estaba dormindo cos seus irmáns e ca súa familia e de repente pola noite empezou a chover e tuveron que ir coller a tella para cubrir o tellado, se non lle chovía dentro da casa. Vou vos explicar as partes da casa da aldea. As partes son a cociña de ferro, a lareira e a mesa para comer. Unha anécdota é que miña avisa estaba quentando as mans na lareira, chegoulle un correo, abriu o buzón e picaronlle bastantes avispas que estaban dentro do buzón. E ata aquí a miña exposición. A lareira é un sitio destinado para facer lume, servía para facer de comer ou para quentarse o mismo. As partes son a pedra do lar, a boca do lume, por onde empeza a salir o fume, chamase a cambota, e por onde queda aire libre é a chimenea. E a pedra de que está feita a lareira é a pedra do lar. Unha anécdota é que un día miña tía, miña abuela e miña prima estaban alrededor da lareira comendo pipas. E miña prima deixou o chupete encima das cáscaras das pipas e cando esbotaron o lume, miña prima perdeu o chupete. Así foi como miña prima deixou de usar o chupete.
é poñer o coiro. O coiro, normalmente de vaca, mollábase nuns pozos e despois poñase a secar. Quitaban o pelo e facían zapatos e zapatos. E ata aquí a miña exposición. E vou vos falar do carro. E as partes son o xurgo, a cabezaña, a pía e a nodriza, a caínza, as rodas e o eixo. Este é o arado. E ata aquí. Ora, son Manel e vou vos falar do carro. E as partes son o xurgo, a cabezaña, a pía e a nodriza, a caínza, as rodas e o eixo. Este é o arado. E ata aquí. Vou vos expoñer o muiño de auga. As partes son: aquí abrimos o pechadoiro e ven a auga correndo pola cangle. A cangle, para facer a auga, fai xirar o rodicio. Cando o rodicio fai xirar a capa e o pé, métese o millo na moeda. E despois aquí sale a fariña. Aquí adentro hai como un ferro que se chama o abedoiro, que fai que se separa a capa do pé para que salga a fariña máis grosa e máis fina. Unha anécdota que me contou meu pai foi que cando meu pai estaba traballando nun sitio de troitas, ali antes era un muiño de auga. E ali o muiñeiro moíalle fariña a outras persoas. Esas persoas pagábanlo con comida. Unha curiosidade é que cerca do cole, cerca da miña casa da parada, hai un muiño de auga. Teño como fui montando. Primeiro fixemos como queríamos facer. Despois empezamos a facer o rodicio. Aquí empezamos a ir recortando o muiño e empezando a pegar cousas. Despois empezamos a pegar o millo, a erva, e así foi como me quedou. Hasta aquí. Vamos poñer as cantigas. Que son? Imagina que un grupo de persoas reúnense para contar algo importante, pero en vez de falar, fano cunha melodía. Iso son cantigas. As cantigas é unha antiga composición destinada á lírica galego-portugués. Eu aprendinas en miña avoa, aprendillas aos tíos e aos seus pais. Agora vamos decir algunhas. Paxariño bonitiño, dime onde telo niño, teño na horta do cura no máis alto rameniño. Aplauso, un aturuxo. Outro. O paxaro de María ándame nas miñas cereixas, come paxariño come a ver as que me deixas. Aplauso. O aturuxo. Moi ben, Roy. Era bocho decir de carreira, son da parroquia de Orús, filla de Carlos Reyes Pereira. Preguntaches onde era, bocho decir de contado, son da parroquia de Orús do Ayuntamiento de Carballo. Miña nai e mala túa teñen un ruído armado por culpa dunha jaliña que ten amistad co galo. Acerquei-me a un pino verde a ver se me consolaba. O pino, como era verde, en vez de cantar, choraba. E vou explicar o ferrado. O ferrado é un utensilio de madeira que se usaba antiguamente para para medir ou pesar legumes ou trigo. Usouse hasta o siglo XVI. A ferrada era máis grande e pesaba máis, pesaba 18 kilos. Pero o ferrado era máis pequeno, entonces pesaba 16. E un ferrado solo equivalía a 500 metros cuadrados en normal. Aquí é a miña posición. A pandereta é un instrumento tradicional galego. As partes son parche, ferreñas, arco de madeira. Ata aquí a miña exposición. Vamos facer a exposición sobre a pandereta. A pandereta é un instrumento antigo.
Estos instrumentos utilizábanos as cantareiras. Estas son as partes: parche, ferreñas e arco de madeira. E ata aquí a miña exposición.